algo que sabemos que evitar, todos nós, o transporte, o noso bienestar, estas cousas. Eu vou falar cousas relacionadas con isto, porque é un tema bastante preocupante, tal como están indo as cousas. Chámolle a esta intervención que vou facer, chámolle algo así como oportunidades do post-petróleo. Por que o post-petróleo? Pois por non decir o post-carbón, o gas, a facilitar, simplemente un camino entre varios, de acordo? É dicir, isto poderíamos estar falando horas e horas e horas, pero únicamente que digo petróleo, pois é casi algo máis determinado. Ben, e algunhas oportunidades. Por que digo algunhas oportunidades? Porque son algunhas entre moitas. As cousas que vou a decir van a ser 4 oportunidades de competitividade futuro, o presente, como se sabe, o que xa ten en algunos casos, son 4 que se fican aí, pero que se poden ocurrir no presente muitísimas máis relacionadas. Ben, todo arranca por o seguinte. Estamos hoxe en día, temos que o precio do petróleo anda sobre uns $105 o barril, e 125 por Isto é unha auténtica unha cosa que nos está gastando componente económico. Ben, que ocorre? Porque cal é o motivo de todo isto? Motivos non nadie se conta. Uns están falando de que os motivos son simplemente de tipo xeopolítico. Si Irán, si Libia, si... Claro, é que... Outra opción é xa algo menos coñecida que é o tema da especulación. Porque se está entrando en zonas tenebrosas, despois hai cousas que hacíamos tamén alternativa, por todas as que estamos onde se chama moito do petróleo, que na que vou máis ou menos explicar un pouco, dado que me parece máis popular. Ben, eu, na minha opinión, penso que na realidade son as tres que acabo de decir, un pouco proporcionadas que son as que están usando o goberno petróleo e enerxético que se debe. Que é o pico do petróleo? Para centrarme un poquinho neste, xa digo, sin excluir os outros motivos, non? Porque vamos a o pico do petróleo. O pico do petróleo simplemente quer decir que estamos xa no límite, de que chegamos ao límite de produción do petróleo que vende. A unidade chegou a ese límite. A partir de agora, non vamos a poder extraer a mesma cantidad de petróleo que chegamos a extraer na mesma. É dicir, canto petróleo temos consumido? Temos consumido aproximadamente a mitad do que se estima que existe en España. Canto petróleo queda? Queda a mitad, aproximadamente, seguramente estamos no pico do petróleo. Si estamos a mitad, diréis, por que non movemos as cosas? Pero que queda é unha mitad de peor calidade e de moita máis dificultade de extracción. Fai falta moito máis? Ben, está dicindo que estábamos comentando de que a mitad de que queda ten unha calidade moi inferior e ademais as cosas de extracción son moitísimo máis. Hai unha frase que ten que calificar a capacidade enerxética do petróleo, non? Cando aquí a enerxía que invertimos e a enerxía que se trae nos pasa de rendimento enerxético. Pues simplemente decir que cando se podemos traer ese petróleo, pois que esa tasa era de 100. É dicir, obtíamos 100 unidades de petróleo por cada unidade que invertimos. Pois esa tasa varía muitísimo, pois os campos que hace, pero en algunos casos están 10, menos, 15, 10, depende do que cada vez vai a ter, esta cantidad de petróleo que queda aumentada vai ser máis difícil de extraer. Ben, canto consumimos? Bueno, estamos consumindo aproximadamente cerca de 90 millóns de barriles ao día. Eso é unha auténtica barbaridade e agora o suministro, o consumo, ainda que parece que está algo estando no estado de negativo. Chega un momento en que xa a produción non vai a dar cuberto o que sería o consumo e os precios, lógicamente, van a incrementarse de forma drástica. Ben, é unha realidade que está. É dicir, a escasez de petróleo vai a ser unha cousa que non vamos a facer e non vou comentar un pouco máis. Únicamente comentar de que pica un petróleo e discusión en moita xente de cando foi ou cando será.
hai xente que di que foi xa no 2006 ou 2005, outros que están sendo agora, outros que non quedan como mellor 20 anos, nadie non queda. Pero non saber exactamente cando vai ser. As agencias internacionais de enerxía se decían que foi, estamos recén pasado, foi no 2006 ou outros din que ainda queda 20 anos. Sexa como sexa, é algo que está aí e que nos vamos a ter que concentrar en enfrentar, se non é agora neste momento, pois un pouco máis adiante, se non moi pouco, máis que vamos a hasta aí, non? Pero, que nos transfire todo isto? O que nos está provocando é unha enorme vulnerabilidade no noso modelo de vida. Non vamos a poder manter o noso modelo de vida con as comodidades que temos de transporte, de calor. Aquí en Lugo, quen quere prescindir da reducción? Quen quere prescindir da reducción? Non están a sufrir. Unha tremenda vulnerabilidade do transporte, a industria doméstica, producir o calor doméstico, e aí é onde poden entrar as alternativas. Si queremos deixar de ser vulnerables, é dicir, si queremos manter o mesmo nivel de vida, non? Enerxético, queremos seguir mantendo a calefacción, por menos non reducir. Pero estar cómodos, queremos ter unha vida un pouco cómoda, tal, vamos ter que recurrir a outro tipo de fontes de enerxía. E as fontes de enerxía tampouco van a poder ser fontes de enerxía que se traigan de centros de miles de kilómetros, senón que penso que vamos a ter que centrarnos máis nas fontes de enerxía locais, a nivel máis do retornos, a nivel de concellos, de Galiza, de pouco espacios certos. Ben, entonces ahora entro, unha vez que comentei a necesidade do pico de petróleo, vou entrar no que serían algunhas alternativas, algunhas posibles alternativas, nos minutos que me quedan, falar de que cando falo de enerxía local, estou me referindo a que ser nós, os que producemos, que podemos producir enerxía, ser nós, ou o noso entorno inmediato, non nós mesmos. Non a nosa persoa, producindo enerxía, sino tamén o noso entorno inmediato, o barrio, a cidade, ou o mar. Un pouco localizar todo isto, non ter que traer enerxía de miles de kilómetros do solar, a eléctrica, como o gas, ou o petróleo, ou o que sexa. Ben, voume centrar tamén únicamente nun campo, porque necesitaríamos uns minutos, como que falamos, necesitaría horas, ou senón de días, para falar de todos os campos posibles da aplicación enerxética. Voume centrar no calor doméstico. Son no calor doméstico, vou dar varias opcións para o tema de agua, de patente sanitaria, calefacción, casi que o que máis no día a día unha das cousas que máis nos influe. Se non podemos prescindir hasta certo punto o transporte. Claro, non? En Lugo, non vai. Entón, apunto dúas posibilidades para o que decía de producción de ser nós mesmos productores de enerxía. Apunto dúas posibilidades. Primeiro, ser productores de vatios hora, vatio unha unidade de enerxía, perdón, vatio unha unidade de potencia, vatio hora unha unidade de enerxía, ser productores de vatios hora, e por outro lado, ser productores de megavatios hora. Falo de megavatios, non megavatios. Mega, de negativo. Ser productores de vatios hora, que quere dicir? Producir enerxía, tal cual. Imaginamos, unha pequena turbina eólica, unha placa solar, con todo eso, producción de enerxía. E que quere dicir ser productores de megavatios hora? Quere dicir non consumir enerxía. A mellor enerxía que podemos utilizar é aquela que non se utiliza. Porque non é un concepto físico, ni siquiera un concepto de enxeñería, é un concepto máis social, casi. É máis ben de acostumarnos a que si a ser productores de megavatios quere decir aforrar. É dicir, meternos no papel de que vamos a ser nós productores de contraenerxías, non consumidores de enerxía. Pero, xa centrándome, xa para rematar, os vatios, ora, como producimos vatios? Producción. Bueno, pues apunto dúas posibilidades entre moitas, todo ver moitas cosas, estos simplemente son dúas que se me ocurren e que poden ver a aplicación local. Algunas xa se utilizan durante algunos anos e non tenen demasiado. Unha delas é a que creo que os
sabemos que existe por muchos sitios que a auga quente sanitaria mediante tecnoloxía solar. Son as placas solares térmicas para obter auga quente. Algo moi simple, son dinamismos bastante básicos, non necesitan ningún tipo de grandes ingenierías, de grandes diseños, que son relativamente, incluso relativamente a nivel doméstico, de conversión de que se llama. Outra proposta podería ser tamén a utilización de biomasa forestal. A biomasa forestal non a enfoco, como por exemplo, enfoco moita xente ou enfoco moita xente a centrais de consumo de biomasa para producir electricidade, non? Eu, cando me refiro a biomasa forestal, estou me referindo a utilización para producir calor nas casas, nas vivendas. A típica leña de toda a vida. Toda a vida se utilizou a leña e con eso, os antepasados estuveron moitos séculos. Ben, hoxe hai unhas leñas máis modernas, non ten por que ser a leña o tronco de sempre de toda a vida de cortar con machado. Hai outros dispositivos, os pellets, por exemplo, que son moito máis cómodos, son pastilliñas, por exemplo, de masa picada, e que son bastante fluidos e que se poden utilizar con muitísima comodidade en calderas incluso convencionais, sustituindo os cenas de suelo. Non fai falta nada máis, pero o problema, por exemplo, desto é de que non hai producción suficiente, non existe esa producción. Non vamos a comprar peles e, a partir de que non son moi baratos, son do precio do gasoil, pois claramente a nivel de rendimento energético sale aproximadamente por aí, non son tan fáciles de comprar. E diremos, pode ser. Vivimos en Galicia, un país onde todos os anos se están quemando nos montes non sei cantas toneladas e miles de hectáreas de biomasa, precisamente, e estamos deixando arder aí, podendo recoller mediante algún sistema e poder transformar en calor para nós. Parece unha auténtica barbaridade que non é fácil, non utilizo. Require, lógicamente, non é tan fácil que inversión ben, despois temos o tema dos megavatios fora enerxético, non que dicía. E para aí tamén hai varias propostas máis. Por exemplo, unha proposta sería o tema de que agora se está utilizando unha proposta, agora se utiliza moito en Europa, os edificios de enerxía cero, ou de enerxía reducida, de baixa enerxía. Que quere decir? Que son edificios onde o consumo enerxético é moi pequeno, ou incluso hai algúns que son excedentarios que poden chegar a producir a casa de enerxía e exportar a redes. Pero, concretamente, con que sexan edificios de moi baixo consumo enerxético, podemos estar isto é son tecnologías emerxentes que están aí, aunque mentira, porque son tecnologías emerxentes, e realmente o que consiste en as casas en transformarlas en auténticas fortalezas térmicas, en evitar que se escape calor. Con aillamentos térmicos bastante moi efectivos, tanto nos vidrios como nas paredes como nos tellados, eso é unha cosa fundamental, pero non só eso, sino tamén no diseño, na planificación, na labor arquitectónica, na planificación, no diseño de vivenda en sí, hai moitísimas solucións hoxe en día para todo eso, novas técnicas, novos materiais, e tamén bellas técnicas e bellos materiais, porque durante moitísimos centos de anos estuvemos utilizando técnicas para evitar todo isto, perdas de calor. Non xa todos os sistemas, tanto os paredes de Cornello, como as casas de Pilla, pero, bueno, todo iso se pode volver hoxe a volver a utilizar, non? A modernizar a sistema. Ben, e por último, vou a comentar outra cuarta proposta que serían dispositivos de recuperación de calor. De que estou falando disso? Pois simplemente hai algunhas máis técnicas tipo bomba de calor, que serían frigoríficos para o resto, existen, son tecnologías que existen, e despois outra sería o que serían intercambiadores de calor. É dicir, evitar que o calor que se nos vai da casa, a queima de unha de cosas, poda volver a reciclarse, volver a utilizarse por aí con nosotros. Son tecnologías que en parte están aí, non están desenvolvidas hasta grados extremos, e unha das cousas que poden producir estas tecnologías é precisamente que non teñamos que depender de fontes enerxéticas externas de todo calibre. Isto que quere dicir? Os postos de traballo, por exemplo, que se están xerando en países de non sei onde, en condicións realmente patéticas, os beneficios que van para as grandes multinacionais, petrolíferas ou enerxéticas, todo isto serían, quedarían aquí, porque poderíamos nos ter os técnicos
para poder producir algo máis aquí, para poder facer as casas, como se cero aquí, se quisésemos, e todo eso. É capital, o que necesitamos fundamentalmente é capital humano, e conhecimentos que os hai, os temos para poder dar adiante todo eso. E con isto simplemente, con este breve resumen das posibilidades de traballo, decir só unha cousiña, que os retos que temos, aí poño os retos, para comentar con todo isto, os retos poño un deles en mirar para o pasado, porque moitas veces estamos despreciando o pasado, estamos despreciando as cousas que viñeron atrás por non ser modernas, e en moitas ocasións estas cousas eran o resultado de moitas probas e moito avance inconsciente que nos proceder, non? Eso por un lado. Está ben non esquecer as cousas e utilizarlas, se nos fai falta. Hai moitas cousas. Despois, a última, cousa que iba a comentar desto, que xa simplemente aproveitar as posibilidades. Temos unhas posibilidades tremendísimas, tanto de formación como de conocimiento. Creo que nunca houve unha xeración de persoas neste país que tivesen tantas posibilidades de aprender, de bibliotecas, de conexión de internet, de estas cousas. Tanto conhecimento acumulado e que se está desperdiciando porque parece que non somos capaces de xuntalo todo. Estamos deixando que outra xente de fora, de outros sitios, o están aproveitando, nos estén cobrando por ele e nós podemos ser temos a capacidade de cultivar o noso capital humano con todo isto, simplemente sabendo, preparándonos e intentando un poquinho para allá. Era eso.